Benvidos un venres máis á Senda Cultural. A cultura continúa en todas as Rías Baixas e hoxe faremos un percorrido polas diferentes exposicións que están disponibles na nosa provincia. E comezamos, como sempre, no museo. Comezamos a senda no Museo de Pontevedra, porque ali podedes seguir gozando esta fin de semana da exposición O Universo de Xaime Quesada. Unha selección de 59 obras que comprenden 5 décadas de actividade creadora do artista. Todas elas pertencentes a diversas coleccións privadas en 9 institucións públicas. En definitiva, nesta mostra fais un percorrido pola súa trayectoria profesional, dende os comezos da súa formación na súa cidade natal, a época da estudante na Escola de Belas Artes de San Fernando de Madrid e ata o final da súa vida, que se pecha no ano 2007. Podedes visitar esta mostra no 6º edificio do museo ata o 10 de xaneiro. Pasamos agora ao Café Moderno á Fundación de Pontevedra. Ali podedes visitar esta fin de semana a exposición Castelao Grafista. A mostra foi producida en colaboración coa Fundación Gonzalo Torrente Ballester, a Real Academia Galega de Belas Artes e Turismo de Galicia. A exposición reúne 19 facsímiles da colección de arte á Fundación e 89 debuxos do álbum Cousas da Vida de Castelao. A mostra estará aberta ao público no Café Moderno á Fundación de Pontevedra ata o 23 de xaneiro. No Paseo de Antonio Driozola continúan disponibles estas dúas exposicións. A primeira é Memoria dun confinamento, unha mostra que foi creada con 15 fotografías realizadas por varios veciños e veciñas da cidade durante os meses de confinamento. A segunda mostra titúlase 60 días de alarma e trátase dunha exposición do fotosornalista Ramón Leiro. En total, 30 fotografías que resumen á perfección como viviron os pontevedreses a pandemia. Dende os sanitarios, pasando polos traballadores dos supermercados, a dous membros de Protección Civil. De Pontevedra pasamos agora a Cambados coa exposición Sempre Mar de José Luis Oubiña e Bronces de Francisco Leiro. Achegámonos agora ata Cambados para gozar destas dúas exposicións. A primeira é Sempre Mar, unha mostra do fotógrafo José Luis Oubiña que pretende ser unha homenaxe a Cambados e aos traballadores do mar. A mostra está dividida en tres partes que se etiquetan como mar, ferramentas e mans. A mostra estará disponible na sala de exposicións de Expo Salnés ata o vindeiro 8 de novembro. A segunda exposición disponible en Cambados é Bronces, unha mostra na que poderedes gozar das esculturas máis destacadas de Francisco Leiro. En total, 45 pezas creadas dende 1980 ata a actualidade. A exposición estará aberta ao público ata o 10 de xaneiro. Pasamos agora a Vila García da Arousa coa programación do Festival Curtas. En Vila García da Arousa continúa a programación do Curtas 2020. Grazas a este festival poderedes gozar esta fin de semana de dúas mostras. A primeira titulada Alien Experience e a segunda
Alice de Pascual Ferri. As dúas exposicións estarán disponibles ao público ata o vindeiro 1 de xaneiro na Casa da Cultura de Vila García. Pechamos a senda no mesmo lugar onde comezamos, porque no Museo de Pontevedra continúa esta fin de semana o curso de apreciación musical. Pechamos a senda co curso de apreciación musical do Museo de Pontevedra. Tras reducir de 250 a 44 o número de persoas por sesión con motivo da COVID, o museo retomou a pasada fin de semana esta programación. Tras celebrar tres sesións, o último curso terá lugar mañá ás 11:30. A temática será a música e o seu contexto histórico. Un ciclo no que se tratará de explicar algúns dos fenómenos musicais históricos e a súa relación cos sucesos culturais. O programa continuará con outras temáticas ata o vindeiro 5 de decembro. E ata aquí a Senda Cultural. Nos volveremos o próximo venres á mesma hora con máis eventos e con máis cultura. Ata logo!